hoxe traemos un experimento que neste caso vai ser un circuito eléctrico. Para isto vamos a necesitar un xerador que está formado por 3 pilas, cables conductores e un receptor. Que neste caso o receptor é unha bombilla. Pois venga, conecta Alba, conecta o circuito. Primeiro que hai que facer, Erika? Conectar os cables conductores ao xerador para que pasen a enerxía á bombilla. Vale. E entón a bombilla funciona, sería o circuito eléctrico. Moi ben, Cris. A continuación, se precisará un terceiro cable para probar si a enerxía pode ir por outros obxetos. Nos conectaremos un cable a un material. Neste caso, que material é? Unha grapadora. E, se está ben feito, debería de alumbrarse a bombilla. A grapadora que é de metal. Moi ben. A continuación probaremos con unha regla de plástico a ver se sigue funcionando. Como vedes, xa non alumbra a bombilla. Poderíanos decir por que xa non alumbra a bombilla e coa gravadora así? Moi ben. O sea, a primeira pregunta do reto. Cal é a razón de por que, no caso da grapadora, o circuito eléctrico funciona e no caso da regla plástica non funciona? Continuamos co reto, Alberto. A brúxula normalmente indica o norte. Pero como facemos para que non indique o norte? Por que sempre indica o norte unha brúxula? Sempre indica o norte porque o campo magnético da Terra fai que indica hacia ese punto. Efectivamente, porque se ve atraído. A ver, Alba, vamos a intentar modificar a agulla dunha brúxula sin movela. Primeiro co circuito eléctrico. Temos un cable enrollado e agora mirad o que vai facer Alba, xirar o cable ao redor da brúxula. Que pasa, Alberto? Por que segue o campo magnético ao cable? Por que a brúxula se desvía? Moi ben. Outra opción, Alba. Que collemos agora? Alberto, que collemos? Un imán. Que pasa co imán? E tamén fai que a agulla da brúxula se mova. Moi ben, efectivamente. E o terceiro, montamos de novo o circuito eléctrico inicial. E colocamos a brúxula no seu interior. Neste caso non lle chega, Aí va, eso, Vemos que tamén a agulla da brúxula se está a mover. Apaga, Alba. Moi ben, chicos, pois entonces temos aquí varias preguntas. Primeira, por que razón un circuito eléctrico cando no medio ten un aparato de metal funciona? Por que cando temos un aparato de plástico non funciona? E seguinte, como conseguimos e por que que a brúxula deixe de verse atraída polo campo magnético da Terra e indicar o norte? Pois veña, moito ánimo e a resolvelo. Adeus. Chao.